Sí, Rafa e Mosquera, bueno, pois seguramente serviron para resetear o Atlético Astorga, que necesitaba moito a vitoria, e deronlle un triunfo, creo que, vamos, o resultado menos agardado. Menos agardado e, ademais, algo que igual tampouco era agardado, non sei como valorades, que o Racing probou unha revolución táctica. Xogou con defensa de 3, cambiou todo o seu esquema e 20 minutos, a verdade é que foi, non sei, non vou a decir un barco a deriva, pero sí lle deu moitas facilidades ao Astorga, que marcou o gol e incluso tivo algún achegamento máis de mérito, o gol marcado por Antonio Pino. Sí, é o que teñen os plantexamentos, non? Pois é un plantexamento distinto do que estamos habituados a ver o Racing. En este caso lle creou moitos problemas porque lle atacaban moi ben por fora e os dous xogadores que tiña de subir por fora son moi ofensivos. Bueno, de feito cambiou esa táctica que comentas. Os 20 minutos. Sí. Os 20 minutos quitou a Piete, meteu defensa de 4, pero, bueno, non sei se o Astorga estaba medrara na súa autoestima, Rafa, pero estamos vendo que foi un equipo, sobre todo mentre esas forzas aguantaron, que foi un equipo incluso que foi para arriba moi perigoso. Sí, bueno, a ver, se bota un pouco de menos neste partido, neste resultado, que o Racing non fora quen de conquerir algún gol, porque evidentemente ten unha pegada impresionante, é dicir, que o Astorga che faga un gol, bueno, pode ser unha circunstancia, como decía Mosquera, non? Da mellor dos asustes da defensa de 3 no primeiro momento, pero despois unha vez que te asustas, tes moito partido, dende o minuto 9 ata o minuto 90 e tantos que durou o partido, hai moito tránsito de partido, e a verdade que o Racing ten moitísima pegada no seu xogo de ataque, e a verdade se bota de menos pois esa productividade, esa produción, non? O Racing leva 3 partidos sin gañar, e a verdade que, bueno, é un pouco inexplicable que se cabe. Empatou con nós, perdeu en Santander outro día e en Santander mereceu bastante mellor resultado deportivo, pero, bueno, o fútbol ten estas dinámicas e ahora ves abocado pois hai unha situación pois eso de non gañar partidos. Bueno, dende logo a situación aínda é privilexiada pro Racing, que aínda lle saca moitos puntos o segundo clasificado, porque aquí van fallando todos, ben é certo que e o nivel do Racing, non sei o que pensade, aquí, bueno, oportunidades tivo as Galla, polo menos para conseguir o empate. Sí. O que decía, o nivel do Racing de puntuación, de estar 17, 18 xornadas sen perder, iso é imposible de aguantar. Moi difícil de soportar, moi difícil. Moi difícil, moi difícil. E aparte, normalmente en este tipo de situacións, cando te ves aí unha xeira moi prolongada de resultados, seguramente che complica a vida chegar no partido o último da tabla, nunca chegar no que vai de segundo ni de terceiro, che complica o último, porque, bueno, é así, o fútbol ten esta incertidume, non? É complicado. Por iso gusta tanto. Por eso ten ese, bueno, eso que lle gusta a xente, que isto non é como o tenis, que o número 1 sempre lle gana o 100, aquí non. Aquí é ao revés. Escoitamos algún protagonista, Gus? Pois escoitamos os protagonistas do partido. Que todos los partidos hay que disputarlos. Nosotros la primera parte no la hemos disputado, la hemos regalado. Nada fino con el balón ni tampoco defensivamente. Yo creo que ni atacamos bien ni defendimos bien. Ellos siempre cogían los segundos balones, hacían con todo el juego y encima nos hacían daño a la contra. Creo que es para sacar conclusiones. De hecho, pues bueno, sacaremos conclusiones en el vestuario, que es donde hay que sacarlas para que no volvamos a cometer esos errores.